Son os alumnos máis pequenos da Escola de Baile Galego da Asociación Cultural Falcatrueiros de Monterroso. Actuaron no Festival Infantil de Danza Música que organiza esta agrupación desde hai 22 anos. Donde todos os bailes que aprenderon ao longo do curso o representan hoxe nesta gala. Tanto, bueno, do que me ocupo eu, que é baile, como percusión, como gaita, como pandeireta. Vamos a representar as pezas que se traballaron durante este ano, unhas muñeiras, unhas jotas. Pero antes de sair ao escenario hai que prepararse moi ben para que todo saia á perfección. Nun espectáculo tan vinculado a nosa tradición, o vestiario é fundamental. Este é o traxe de polka. Entonces, leva o refaixo de gala, mandil e o dengue e capelina cruzado arriba. Vale, isto inicialmente era un dengue que o fixemos capelina ahora polas rapazas porque é máis cómodo e tal. É o traxe de polka. Despois temos traxe de faena, vale, que sería co mantón cruzado, refaixo e o mandín. A maioría dos rapaces comezan desde moi novos nas distintas escolas da Asociación Monterrosina. Desde os 3 anos comecei a bailar e o primeiro día, bueno, non é que me gustara moito, pero despois quixen volver, sabes? Así, a probar, foi-me gustando e xa levo bastantes anos aquí bailando. Nestes inicios a tan corta idade teñen moito que ver, a maioría das veces, os pais e nais. Un pouco dos dous, máis ben miña que del, pero bueno, dos dous. Porque sempre nos gustou un pouco o baile regional, e bueno, e gustanos levarlo un pouco a cabo. Son músico, son percusionista, bueno, toco todo relacionado coa percusión, caixa, pandereta, e todos eses tipos de instrumentos. Algúns incluso chegan a ser mestres na mesma escola na que aprenderon. Levo aquí na asociación esta dende que teño 12 anos, teño 34 ahora, botalle conta, sí, xa levo algúns aniños aquí. Empecé aquí como alumno, sí, e acabei como mestre de gaita. O baile galego, como que puxeron en escena estas rapazas, foi precisamente a semente de Falcatrueiros, que naceu en 1985 como iniciativa dun grupo de mozas bailarinas. Creáronse en primeiro lugar as escolas de baile tradicional e gaita. Pero logo empezou a abarcar cantidad de cousas, porque naquel momento non había, no Concello non había, asociacións, nin había así nadie que organizara. Entón, nós estivemos aí a calquera cousa que interesara, pois sale a organizar todo tipo de cousas. De feito, ademais da parte cultural, Falcatrueiros chegou a organizar actividades deportivas e de ámbito social. Dábamos aquí cursos de formación ocupacional para mulleres, pero fixemos cursos de carpintería, de electricidade, de hostelería, de encuadernación, de tear, de cantidad de cousas. Agora a asociación céntrase na parte cultural, con escolas dirixidas a nenos, como esta de canto e pandeireta que actuou ante un público entregado, pero tamén hai para maiores como teatro ou pintura. Agora centrámonos máis ben nas escolas que temos, e nas actividades, nas letras galegas, pola Santa Cecilia, e no Entroido tamén, participamos moito no Entroido, participan con comparsas, e logo, xa o Festival Internacional que o temos aí pretiño. De feito, a este festival infantil sempre ven algún grupo de fora, como este de Vilagarcía que actuou nesta ocasión. Son intercambios que contribúen a amosar o traballo que fan as distintas escolas de Falcatrueiros mesmo no estranxeiro. Despois así movemos o noso grupo infantil, tamén o grupo de adultos. Tamén o facemos así, teñen percorrido toda España, foron a Europeade, foron a Dinamarca, a Suiza, a Bruselas. Neste actuaron preto de medio cento de rapaces e rapazas, o que demostra que as nosas tradicións teñen moito futuro.